O compromiso coa igualdade de homes e mulleres, o compromiso coa protección do espacio do medio ambiente, o compromiso co acceso a unha vivenda digna. Porque en Galicia o que sabemos sobre todo é traballar con intelixencia, sí, pero traballar arreo. A confianza en Galicia, confianza nas súas potencialidades, confianza na súa capacidade de reacción e confianza sobre todo, sabedes que, nas súas xentes. Esta é unha nave onde os remeiros reman e reman todos na mesma dirección. Onde caben distintos modos de entender e definir o país, pero que ten unha única referencia común: Galicia e os seus cidadáns. Estamos de verdade transformando o país e cambiando a Galicia. Vos pido agora que fagades posible que ese cambio non se pare, que ese cambio avance. Gobernamos para que ninguén en Galicia quede atrás nin quede tirado. Unha ambiciosa aposta pola modernización de Galicia. Galicia necesita competir en innovación, en calidade. Esta foi a legislatura das políticas sociais. Esta foi a legislatura dos dereitos da ciudadanía.